A polémica polo traslado de Arousa Moza do edificio do Liceo Casino vai chegar ata os tribunais. O presidente da asociación, Borja Santamaría, e presidente tamén do Liceo Casino, acusa ao alcalde de Vilagarcía de diferentes malas prácticas. A primeira delas ten que ver cunhas reunións feitas ás súas costas entre o alcalde e un dos membros do Liceo Casino sen cargo representativo. Segundo indica Borja Santamaría, estas reunións estaban encamiñadas a que a asociación do Liceo Casino se trasladase a outra localización e botase das instalacións a Arousa Moza. Nelas, explica, o alcalde amosou acordos privados ao membro da asociación sen o seu permiso. El alcalde don Alberto Varela muestra unos documentos que yo he presentado al Concello a título personal y entrega una copia de los mismos, violando, como mínimo, la Ley de Protección de Datos. ¿Con qué derecho el alcalde cita a una persona que no es representante legal de la sociedad y qué poder emplea para entregarle una copia de documentos privados? Ademais de documentos privados, Borja Santamaría tamén advirte que nestas reunións se mostraron acordos e actas que nunca tiveron lugar. Las ilegalidades cometidas llegan hasta tal punto que incluso se han firmado y presentado acuerdos y actas de reuniones de la Junta Directiva del Liceo Casino que no han tenido lugar, en las que no solo no he estado presente, sino que incluso me encontraba fuera de España en esos momentos, pudiendo demostrar fácilmente que son documentos totalmente falsos y los cuales, por supuesto, no cuentan con mi firma. Borja Santamaría acusa ao alcalde de comportarse como un mafioso e levará estas cuestións aos tribunais. Para denunciar una clara vulneración de la protección de datos personales por parte del Concello de Vilagarcía y en concreto del alcalde don Alberto Varela. Y ahora, hablando como presidente de Arousa Moza, comunico que denunciaremos ante el defensor del pueblo lo que consideramos un abuso de poder, además de otros posibles delitos contrarios a nuestros derechos. Borja Santamaría anunciou a súa dimisión como presidente do Liceo Casino, renuncia que se fará efectiva na vindeira asamblea extraordinaria do 15 de outubro. Si continuará liderando Arousa Moza, asociación que presentou un recurso contra o seu traslado da instalación actual por non presentala ao Concello mediante os procedementos correctos.